A Fundación Ruta Xacobea do Mar de Arousa e Ulla elixiu Ribeira como porto de partida na 40ª edición da Trasláteo, unha ruta marítimo fluvial que conmemora o traslado dos restos do apóstolo Santiago dende Palestina ata a costa galega. Será o sábado 20 de xuño a partir das 4 da tarde. Era un acto institucional na sala polivalente da Alonsa, creo que se chama, e de ali, pois, dirixiremos logo ao Pantalán da Alonsa, onde partirán o barco de Ribeira, o barco da Fundación, e ás veces algún barco privado que tamén unese de forma a título privado para acompañar a comitiva fluvial. Posteriormente, aproximadamente en torno ás 5:30, partiremos de Ribeira en estos dos catamaráns e atoparemos a altura da illa de Cortegada co barco de Vila García. En total, aproximadamente, estamos a falar de unos 450-500 peregrinos náuticos. E ya encararemos o que é a bocana do río Ulla para completar a singladura ata Padrón, onde chegaremos aproximadamente en torno ás 7:30. Haberá ali un acto tamén institucional de benvida por parte da alcaldesa de Pontecesures ou alcalde de Padrón. Haberá algunha actividade tamén lúdico-festiva ali que temos preparada. Ademais, o carácter espiritual, a ruta destaca polo seu enorme valor cultural como berce da tradición xacobea, constituindo actualmente unha variante marítima do Camiño Portugués que conta co único Vía Crucis marítimo fluvial integrado por 17 cruceiros. Temos que decir que esta ruta, aparte de ir por toda a ría, coa riqueza paisaxística que ten, pois ten unha riqueza cultural moi importante, porque é o único dos Vía Crucis que existe marítimos. Son 17 Vía Crucis, un deles témolo no barrio de Banda ao Río. Creemos que vai a cumplir as expectativas turísticas de todo o mundo. Co obxectivo de dar a coñecer toda esta riqueza cultural e paisaxística, o Concello de Ribeira porá a disposición da veciñanza un catamarán para realizar a ruta. Os interesados poden reservar a súa praza a partir do luns 15 de xuño na Oficina de Turismo do Malecón.